Tardes a todos. A ver, aquí intento, bueno, simplemente este poema forma parte de un grupo con misma temática, que é reflectir, retratar a miña cidade, na que non son nada de Lugo, pero vivo moitos anos nela, e a que cheguei a amar profundamente. E antes de comenzar, porque logo veñen os aplausos de rigor, quero agradecer, como non, como todos os que estamos aquí intervindo na lectura dos nosos poemas, a Xosé Estevez, a súa forza, a súa dirixencia e, sobre todo, o seu amor polo noso, o seu amor pola terra, o seu amor pola nosa lingua, que é algo, bueno, creo que estupendo, que ás veces esquécese e que nunca deberíamos esquecer. E algo, Camiño Real, que antes era a Leonora. E ali, moi preto da porta, quedo mirando perplexa para a rúa tralo arco, que hai marca de moi bo xeito, como un marco de museo. E como arcanxo benévolo retando, mais sen veneno, descorre con mansedumbre, guardando millóns de vidas, vidas cheas de miserias e cheas de boas vidas. Vidas de soños enchidas, soños que fuxiron raudos, soños que fuxiron lentos, soños que só foron soños, nunca en acto reverteron. É bella, é moi velliña, e reverte de experiencias, as casas, moitas preñadas, o ventre cheo de historias, tantas que a pedra barcula a piques de reventar. E, ao fin, ferindo no ceo, que verte pingas de sangue, as agullas, estiletes, vestidas de majestade, as torres da catedral.